As obras de saneamento na contorna do río Lameira en Marín estarán rematadas a finais de ano. Trátase dunha actuación fundamental dende a Xunta para mellorar a calidade das augas na ría de Pontevedra. Que tal? Moi boa noite. Esta intervención contou cun investimento de 4,1 millóns de euros. De seguido ampliamos a información sobre a visita do presidente da Xunta a esta obra antes titulares. O preacordo entre os sindicatos e a concesionaria Precero evita unha folga do servizo de recollida do lixo en Pontevedra. O asinado permite aos traballadores manter o seu poder adquisitivo. O Concello de Noia acometerá a reforma integral do Parque Infantil da Alameda. O orzamento da actuación rolda os 70.000 euros. O mellor circo volve ás rúas de Vilagarcía. O Festaclown leva 3 espectáculos diarios e gratuitos á vila coas mellores compañías de 3 continentes. O polvo volveu reinar no Porto do Son esta fin de semana. Repartíronse máis de 1000 kilos entre o sábado e o domingo, acompañado de churrasco, mexillóns e empanada. Ribadumia rendeu homenaxe ao pan nunha carballeira a rebosar. Estamos nas novas do día, comezamos. A continuación ampliamos a información sobre a visita de Alfonso Rueda sobre as de saneamento do río Lameira en Marín. Visita esta mañá do presidente da Xunta aos traballos de mellora do saneamento no Concello de Marín. Alfonso Rueda comprobou os avances da actuación na contorna do río Lameira, enmarcada na estratexia do Goberno galego para mellorar a calidade das augas na ría de Pontevedra. O plan suma máis de 56 millóns de euros e, segundo Rueda, beneficia a uns 242.000 veciños de Marín, Poio e Pontevedra. Porque aquí empeza, ademais, como digo, o saneamento das nosas rías e o que chega despois é a xente que vive do mar, as praias que queremos ter en magníficas condicións e o turismo e todo aquilo do que presumimos. Por lo tanto, todo o que aquí se executou, o tempo que levou, sinceramente creo que valeu a pena. Rematarase pois antes de que remate este ano, despois de moitos meses de execución, anos, e a partir de agora queda o disfrute dunha zona que non podía estar como estaba. Os que temos máis de 50 anos e temos vivido moito neste entorno, sabemos perfectamente como estaba o río antes. Digo máis de 50 anos por non concretar, pero a verdade é que justamente no punto de encontro onde nos atopábamos antes, prácticamente non se podía estar. O colector que iba inmerso polo río Lameira se fixo hai moitísimos anos, ahora tiña moitas infiltracións e o que estaba producindo é que todo o saneamento que se va enganchando a ese colector acabe, por eso tamén me gusta que este o presidente da autoridade portuaria, acabe moitas veces no mar, porque, bueno, pues con ese plan de saneamento local que se fixo, foron detectados algúns puntos negros, este era un dos puntos negros importantísimos que tiñamos que sacar adiante e que tiñamos que refacer de novo. En concreto, a actuación no río Lameira supón un investimento autonómico de 4,1 millóns de euros. Os traballos de saneamento en Marín permitiron retirar o antigo colector do leito do río Lameira e instalar un novo sistema fora del, evitando filtracións de auga cara á rede, ademais dun tanque de tormentas e melloras de bombeo para reducir o risco de verteduras. Ademais, a intervención inclúe a creación dunha senda peonil de 1,2 kilómetros, a eliminación de elementos degradados e a creación de novos espazos públicos. Todo co obxectivo de mellorar a contorna natural e devolverlle o Lameira á veciñanza como un espazo de desfrute. Rueda explicou que tras a modernización da Edar de Praceres e a execución do seu novo emisario submarino, a Xunta centra agora os seus esforzos nas redes municipais que levan a auga ata a depuradora. Así destacou a importancia de adiantarse os episodios de chuvias intensas mediante infraestruturas preventivas e preparadas ante os efectos do cambio climático. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome.
Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro. Mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Nesta visita do presidente da Xunta de Galicia a Marín estiveron tamén representantes da Plataforma pola Defensa do Centro de Saúde de Seixo e de Marín. O colectivo quixo aproveitar a presenza de Alfonso Rueda para protestar e insistir nas súas reclamacións a prol da sanidade pública no municipio. A plataforma asegurou que actualmente no Centro de Saúde de Marín están suspendidas as consultas de tarde ata o 1 de outubro, algo que atribúen á falta de substitucións e de planificación por parte da xerencia. En canto ao ambulatorio de Seixo, denuncian que dende o 1 de xuño unha das médicas está de baixa e a outra está saturada, coas listaxes de agarda en aumento. Tamén criticaron a falta de apoio do Concello de Marín ás súas demandas. Non é normal que no Concello de Marín este habendo agardas de 21 días para receitas. Non é normal que siga habendo demoras en fisioterapia ou noutras especialidades de primaria. Non é normal que sigamos con camas en Montecelo pechadas. E mentres, con un conselleiro que forma parte do goberno do señor Rueda que di que a espera mínima é de 6 días. É unha indecencia, é unha inmoralidade e ademais consideramos que é unha vergoña que a día de hoxe o Concello de Marín pase por diante de nós, como está pasando agora neste momento a alcaldesa, e que nin tan sequera se digne a saludar os seus veciños e a poñerse do lado de todas e de todos nós. É unha vergoña. A Consellería de Sanidade vén de dar os datos das movilizacións realizadas pola ambulancia medicalizada de soporte vital avanzado de Barbanza dende a súa posta en marcha o pasado 1 de xullo. En total, rexistrou 68 movilizacións, entre as que destacan 8 traslados secundarios de pacientes ao Complexo Hospitalario Universitario de Santiago con patoloxías tempodependentes. Neste primeiro mes de funcionamento, a maior parte da actividade da nova ambulancia centrouse en Ribeira con 40 intervencións, seguido do Porto do Son con 41, a Pobra do Caramiñal con 10, Boiro con 4, Rianxo con 2 e unha asistencia no Concello de Dodro. Do total de traslados, 2 deles foron provocados por infarto agudo de miocardio. Outra das movilizacións realizouse para un traslado por shock cardioxénico, unha situación de extrema gravidade que require unha actuación urxente e traslado medicalizado. Tamén interviu unha derivación de pacientes con outras patoloxías críticas como hemorraxia cerebral, ictus hemorráxico ou derrame pleural masivo debido á acumulación de líquido ao redor do pulmón. Non haberá movilización nin folga no servizo de limpeza e recollida do lixo en Pontevedra. Sindicatos e empresa concesionaria Precero chegaron a un preacordo hoxe para evitar as protestas. O acordo garante o mantemento do poder adquisitivo pro persoal. O documento contempla un incremento salarial ligado ao IPC para os próximos 4 anos. Tamén haberá un axuste por categorías cunha suba dun 0,4% para os peóns no 2027, un 0,75% para peóns especialistas en 2028 e un 1,25% para os condutores ese mesmo ano. Ademais, rexistrarás un incremento do 0,16% para o persoal das instalacións que o servizo ten na Rúa Alfonso XIII e unha regulación do disfrute dos días de asuntos propios. Mais aló deste preacordo, os sindicatos CIGA, UGT e Comisións Obreiras denuncian falta de medios nas infraestructuras actuais, tanto neste punto de Afonso XIII como en centros como de Mourente. Os representantes sindicais expresaron tamén a súa preocupación polo desenvolvemento de algúns puntos do contrato, como a instalación de illas flotantes de colectores na zona vella, e fixeron un chamamento á colaboración cidadá fronte á vertedura de voluminosos e residuos perigosos. De que o lixo non desaparece por arte de Birli Birloqui. Aí onde deixa, como non vai alguén a buscalo, vai estar ali. É así, o sea, o cidadán ten que dar conta que non podes tirar todo en calquer sitio. Porque aquí hubo vertidos de uralita, de amianto e tal, nós eso non vamos, negámonos a recoller, dixemos que o amianto non tocamos, o escombro, o que digo compañero, móveis, o sea, é unha locura, hai sitios que son un verdadeiro punto limpio. Todos sabemos que iso non ven un cidadano, iso ven de empresas que non queren pagar
o reciclaxe ou que lle leven ese tipo de cousas que o cobran, porque eso si vai no precio, pero dicen, bueno, amontono aquí e que o veña a buscar a recollida de lixo. Ese é un dos problemas máis gordos que estamos tendo ahora mismo, é localizar a esas persoas. Tras habilitar zonas reservadas para residentes no lagar, o Concello da Pobra procedeu a alugar unha parcela na zona para estacionamento libre. Operarios municipais ultiman estes días os traballos de acondicionamento para a posta en marcha do novo aparcadoiro. Tras a polémica suscitada pola reserva de aparcamentos para residentes no lagar, o Concello da Pobra chegou a acordo cos propietarios desta parcela para o seu uso como estacionamento libre. Durante a pasada semana procedeuse ao acondicionamento e sinalización da explanada, que entrará en servizo nos próximos días. Deste xeito, o Executivo dá resposta ás queixas de algúns veciños e usuarios da zona que non tiñan dereito a optar ás tarxetas de residente por non reunir todos os requisitos. Dende o Concello informaron que recibiron numerosas solicitudes e xa se emitiron as primeiras tarxetas de residentes para aqueles veciños empadroados no barrio que cumpran as condicións establecidas na ordenanza de circulación. A xente que reside no lagar e que está empadronada aquí tamén no Concello, pois pode empezar a solicitar esa tarxeta, que non ten ningún tipo de problema. A solicitud simplemente consiste en vir por aquí, polo Concello, e xa os atenden aquí mesmo na policía local. O administrativo correspondiente pois xa os atende e xestiona a tarxeta correspondente. Tras a posta en marcha deste tipo de estacionamentos reservados no lagar, unha das zonas que presenta maior dificultade para aparcar, o Concello estuda a súa futura implantación noutros barrios. Empezamos polo lagar porque o lagar é o sitio, digamos, máis complicado para aparcar. Somos conscientes dos problemas que teñen os veciños desa urbanización, entonces decidimos comezar por aí. O Concello de Noia acometerá de inmediato a renovación integral do Parque Infantil da Alameda. A actuación cun investimento de case 67.000 euros permitirá crear un espazo máis seguro, moderno e inclusivo, con novos xogos, un pavimento renovado e elementos adaptados. O Executivo noiés vai a sacar a licitación nas vindeiras semanas as obras de renovación integral do Parque Infantil da Alameda. A actuación cun orzamento de preto dos 67.000 euros virá a dar solución ao desgaste acumulado do espazo de xogo polo paso do tempo e o uso continuado do mesmo, modernizando completamente as instalacións, reforzando a seguridade e adaptando o parque ás necesidades actuais das familias. Vamos a licitar nos vindeiros días unha mellora no Parque da Alameda que consiste sobre todo en mellorar o firme actual, que é un firme que está moi deteriorado, e tamén poñer novas unidades no Parque Infantil. Vamos a intentar facer unha bola xigante para que os rapaces poidan trepar e demais, cambiar os balancíns e demais que están en mal estado. É unha obra pois que ascende a 67.000 euros, que vai permitir que os nenos e nenas nun dos parques infantiles con maior afluencia pois estén dun xeito seguro e practiquen esa actividade de ocio infantil e tamén de encontro entre as familias dun xeito máis seguro e máis adecuado. A reforma incorporará ademais novos elementos inclusivos, entre eles un carrusel adaptado para persoas con mobilidade reducida. O parque infantil conta con bastantes elementos inclusivos que permiten que todos os nenos e nenas, sexa a súa diversidade funcional, permita disfrutar dun ocio seguro. Con esta actuación, o Concello segue a dar pasos na mellora dos espazos públicos municipais, apostando por infraestruturas de maior calidade que favorezan a convivencia, o lecer e o benestar das familias. Nos contamos comenzar durante o mes de setembro a renovación para que no mes de outubro este xa prácticamente utilizable. Pode haber un retraso e empezar no mes de outubro, vai a depender moito da empresa que consiga a licitación. O prazo de execución son de 15 días dende que se axudique e esperamos xa que este totalmente equipado. Pausa para publicidade, non marchen.
O Concello de Boiro convoca un proceso selectivo para a contratación do persoal que impartirá o programa de formación e emprego Talento Mozo Xuventude 2 na especialización de mantemento de xardíns e zonas verdes. Ofértanse 3 prazas de director, titor e mestre. Os interesados deberán reunir os requisitos pro acceso ao emprego público relativos a nacionalidade, capacidade funcional, habilitación e compatibilidade. Haberá ademais unhas condicións concretas para cada un dos postos en función da formación e do certificado profesional que se poden consultar nas bases publicadas na web municipal. O obradoiro terá unha duración de 12 meses nos que se formarán 16 participantes dos concellos de Boiro, A Pobra e Rianxo. Está financiado pola Consellería de Emprego cunha subvención próxima ao €500.000. Éxito da terceira edición do Boviño Fest, que reuniu no Barbanza unhas 10 adegas de toda Galicia. O obxectivo desta cita é seguir a promocionar a IXP Viños da terra do Barbanza e Iria, o tempo que se pon en valor a cultura, a paisaxe e o patrimonio. O evento conta co financiamento da Deputación da Coruña. O viño como protagonista é a esencia do Boviño Fest que se celebrou esta fin de semana no Barbanza. Non só dende o punto de vista do sector produtor, senón como un recurso turístico máis o territorio que ofrece experiencias vinculadas ao mundo vitivinícola. De feito, as xornadas que se desenvolveron entre xoves e domingo incluíron na súa programación rutas literarias e enolóxicas, catas musicais e poéticas, concertos, monólogos e clases maxistrais a cargo de destacados sumillers. Xunto coas actividades desenvolvidas en adegas, o epicentro destas xornadas foi o Pazo de Goiáns, que contou cun túnel do viño para degustar os caldos da IXP Viños da terra do Barbanza e Iria, así como representantes de outras denominación de orixe convidadas. Dispondremos tamén dun túnel do viño de todos os viños participantes, que podrán degustar ou participar no túnel, os que están dentro da contada de Carlos, os que estén fora, antes, durante e despois. Podes acceder a él. E o último día, que será o domingo, pensámoslo este ano para xuntar as adegas toda a mañán, e será de 12 a 5 en sesión matinal. A Deputación da Coruña apoia o financiamento deste evento dende a súa orixe, posto que se enmarca perfectamente na filosofía de converter os axentes do propio territorio nun recurso turístico máis, para ofrecer ao visitante unha experiencia baseada nos saberes e nos sabores. Dentro dese claim, dese slogan que ten a Deputación, que é a paisaxe que sabe, eu creo que en este evento van todos os ingredientes que nos, de alguma maneira, pretendemos lanzar aquel turismo que nos consideramos máis acaído para Galicia, para a provincia de Coruña, que é un turismo que sexa consciente de que o que vai a topar aquí é un territorio magnífico, non un escenario, un territorio onde vive a xente, onde a xente sigue producindo alimentos e viño dunha excelente calidade, e sobre todo que sexa un turista que axude a preservar ese territorio cara ao futuro. Eu creo que o Boviño, desde que o coñecemos, ademais en este espazo maravilloso que é o Pazo de Goiáns, chamounos enseguida a atención, o seu promotor Suso enseguida nos comentou a delicadeza con que intentaba programar, que era moito máis que o viño, sino todo o que rodea, cultura, música, poesía, bueno, un pouquiño, todo o que nós de alguma maneira queremos trasladar a ese turista consciente, a ese turista de calidade que eu creo que é o que merece a nosa terra, non? As xornadas remataron este domingo cun encontro de adegueiros con cata monumental e degustación de paella. O éxito desta edición, que esgotou as entradas en cuestión de horas, anima a organización a seguir a traballar para ampliar o Boviño Fest en futuras edicións. O Concello de Noia programou unha serie de actividades con motivo da eclipse solar. Comezarán xa o mércores pola mañán cunha conferencia no Coliseo Noela. A xornada rematará no Paseo de la Barta coa observación do fenómeno astronómico con animación musical. Tras a charla que dará comezo a mediodía no Coliseo Noela, pola tarde a programación trasladarase ao Paseo de la Barta, onde terá lugar a observación do eclipse amenizada por unha sesión DJ. Empeza xa ás 12 da mañán cunha charla no Coliseo Noela por un astrofísico que nos vai a dar explicación deste eclipse en concreto e máis de algún outros datos interesantes, e logo temos unha serie de actividades para os máis pequenos con hinchables e demais, e despois vamos ter un DJ que nos vai acompañar a vivir todo ese momento do eclipse hasta o punto culminante, que é sobre as 8:30 da noite, non? Durante toda a xornada o Concello realizará o reparto de gafas homologadas entre a veciñanza. Temos gafas preparadas para ese día, temos unha cantidad de gafas
creo que importante, espero que cheguen, non sei se será, xa empezaremos a repartir no evento do Coliseo ese mismo día ás 12 da mañán e seguiremos con elas para o evento. Circo de Tres Continentes darase cita en Vilagarcía no marco dunha nova edición do Festaclown. Do 17 ao 22 de agosto na vila desenvolverase unha intensa programación que reforza a dimensión internacional da cita e o seu compromiso coa inclusión. Un dos principais sinais de identidade da edición de 2026 será precisamente esa apertura internacional. Porque é certo pois que hai moitas cousas que nós nos sentimos representados con ese Festaclown, non solamente pola alegría que transmite nas rúas de Vilagarcía, senón tamén ese carácter reivindicativo, esa vertiente social, esa vertiente comprometida na que eu creo que nos deberíamos sentir representados todos. Dende logo o goberno municipal sí que se sinte moi representado co que vos estades defendendo. Festaclown é un festival interxeracional, pretendemos chegar a todas as idades, pretendemos apoiar como sempre a inclusión, temos a participación de Igualarte, de Coneles, de Clámide e da Fundación Chiminigagua desde Colombia, que ademais de facer un pasarrúas xuntos van a estrear espectáculos e a Fundación Chiminigagua ten un proxecto de circo social no barrio de Goza en Bogotá, dos máis destacados de Latinoamérica. E por unha parte, a parte de cooperación internacional, que sempre mantemos a través de Payasos en Rebeldía, mantendo aberta a nosa escola de circo no Aida Camp, en Belén, en Palestina, nun momento moi complicado, e este ano imos a facer o primeiro festival de teatro do Sáhara en outubro, algo. A programación arrancará o luns 17 de agosto ás 7 da tarde coa Fundación Chiminigagua, chegada dende Bogotá, Colombia, que percorrerá as rúas da cidade ata a Praza de Galicia con Acrocircus. A presenza internacional continuará con Trotamundos, compañía argentina sentada en Bilbao, que presentará Finito Infinito. A tamén argentina Valeria Altmark con Miss Elástica e a australiana Maple Staple Gang, que enlevará ao festival Breaking Broken Dreams, unha proposta na que o hula hop se transforma nunha ferramenta de comedia física e virtuosismo circense. Xunto a elas, a programación incorpora propostas de diferentes puntos do estado, entre as que se atopan Boat Project coa súa proposta de trampolín acrobático collage, Spanish Circo coa barra rusa de Finsalsel, as acrobacias aéreas de Sumoreno en 5.0 ou as propostas de Rojo Telón, Las Cosas Nostra, Mr. Vita, Adrián Conde e Z Teatro. A creación galega volverá a ter unha presenza destacada no cartel. Pista 4 presentarase en Patrón, mentres que artistas e compañías como Vero Rilo, Dani García, a Cova das Letras ou Capa Parota ampliarán o abano da programación cara a narración oral, a maxia, o teatro familiar e as propostas participativas. O festival articulará así 6 xornadas de programación mediante diferentes seccións. Super Roquiños concentrará propostas especialmente orientadas ao público familiar. O certame Festaclown permitirá descubrir diferentes creacións e manterá a complicidade co público. A mostra Festaclown achegará algunhas das montaxes circenses máis destacadas do cartel e o apartado social continuará desenvolvendo unha das liñas que caracterizan históricamente o encontro. O Festaclown chegará a súa última xornada o sábado 22 cun programa que culminará ás 9 da noite na Praza da Segunda República con Boat Project e Collage, espectáculo de trampolín no que acrobacias, equilibrios, manipulación de obxectos e humor desafían constantemente a gravidade. Xa queda menos para unha das grandes citas musicais do verán en Pontevedra. Os días 21 e 22 de agosto a cidade acolle o Río Verbena, festival que chega a súa quinta edición máis que consolidado no calendario. 18 artistas pasarán polos escenarios que se instalarán no recinto feiral. Entre eles, Xoel López, Love of Lesbian ou Lala Love You. A proposta do Festival Río Verbena volverá a facer vibrar Pontevedra. A cidade encherase os días 21 e 22 de agosto de amantes da boa música, atraídos polo cartel desta quinta edición da cita. Serán 18 artistas os que se suban aos escenarios do Río Verbena que se instalarán no recinto feiral. Soará pop, rock, independente de bandas consolidadas, canción de autor, rock alternativo, post-rock, propostas emerxentes e mesmo sesións de música electrónica. Todo da man de artistas como Xoel
López, Love of Lesbian, Siloé, Lala Love You, Carlos Ares, Sidoní, León Benavente e Sanguijuelas del Guadiana. O cartel complétase con outros artistas como Yoli Sá, Luis Fercán, Los Acebos ou Rench Riviera. Das sesións para despedir cada unha das xornadas encargaránse Señora DJ e Sergio el Indio DJ. Os abonos e entradas diarias para asistir ao festival xa están á venda. Poden adquirirse na súa web oficial rioverbena.com. Seguimos agora con festas gastronómicas. Porto do Son acollía esta pasada fin de semana unha nova edición da Festa de Exaltación do Polbo, a que acudiron centos de persoas. Ademais do cefalópodo, do que se serviron ao redor duns 1000 kilos, tamén houbo mexillóns, churrasco e empanada, nun ambiente festivo inigualable. Porto do Son volveu a ser fiel á súa cita estival co polbo. Durante toda a fin de semana, en dúas xornadas, o sábado e o domingo, os amigos do Bo Comer tiveron parada obrigada na localidade sonense, nunha festa como a do polbo que acadou este ano a súa edición número 32. Durante os 2 días na carpa instalada para a ocasión na fachada marítima, repartíronse ao redor duns 1000 kilos de cefalópodo. O polbo foi cociñado á feira, preparado coa receita de sempre, como ven sendo habitual á fronte dos fogóns, a Polvería Veloso de Puente Ulla. A verdade é que moi ben, xa empezaron ás 12 da mañán querendo tiques para comer, que xa quería comer a xente, e abrimos ás 12:30. E ora a verdade é que veu todo o mundo así de golpe, teño fame. Polvo non hai troco ningún. Se hai boa calidad, hai bo produto. Se hai bo produto, hai boa calidad. Home, non somos rapidiños, amigo. Nós chegamos a encher a báldara, coa barriga, como se dice. O pulpo hai no que comer en quente, non? Home, claro, vamos e frío non está nada bon. Bueno, botaba un pouquiño máis de pimentón, pero tengo a pinta boísima, ¿eh? Bueno, ¿qué tal? Veo que tú arrancaste con la empanada. Sí, la verdad... Mira tu amigo cómo aprendió, ¿te das cuenta? Al final no espera, ¿eh? Algo espera. Y ahora tengo que hacerte la pregunta de rigor, ¿qué tal ese pulpo? Brutal, de los mejores que he comido. Excelente, muy contentos. Uy, tú tampoco eres de Porto do Son, ¿eh? No. Soy de Colombia, vivo en Madrid, pero estamos visitando la feria y muy bien. Bueno, buen provecho. Muchas gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos disfrutando el día? Pues fenomenal, esto es una maravilla. ¿De dónde vienen? De Madrid. ¿De Madrid? Sí, todos los años venimos aquí a veranear. Estamos en Portosín y venimos todos los años. Eso es porque el pulpo tiene buen paladar, ¿verdad? Hombre, claro. Por eso se llama polvo. Que por eso se llama polvo. Ademais da degustación, durante as 2 xornadas tamén se desenvolveron outras actividades alternativas. Unha delas a tradicional andaina do polbo, con saída dende a localidade veciña de Boiro e chegada a Porto do Son, onde os participantes, como recompensa, disfrutaron da comida co prezado cefalópodo. A actuación do grupo humorístico Os Tristes, a cargo de Federico Pérez e Marcos Pereiro, ou a música, coa actuación de varios grupos tradicionais, como é o caso da banda Suevia, ou o grupo de baile tradicional Anduriña, tamén tiveron un oco na programación, que cada ano se vai ampliando para tratar de animar o evento, e que non se limite só á vertente gastronómica. O PAN volveu demostrar este sábado en Ribadumia que, a pesares do seu tempo, mantén o seu tirón. O Concello celebrou a Festa do Pan, cita que neste 2026 cumpriu a 23ª edición. Como sempre, houbo gastronomía, bo ambiente, actividades e tamén tradición. Unha das propostas centrais foi a recreación da moenda do millo nos muiños de Batán. O camiño dende a Carballeira ata alí estivo amenizado polo grupo Xironsa, mentres que o grupo de teatro Alecrín foi o encargado de recrear o proceso de moenda, amasado e elaboración tradicional do pan de millo. Xa de volta na Carballeira seguiron a entrega de premios dos concursos de sobremesas caseiras e empanadas de millo e a cea de confraternidade. O prato estrela, ovos fritidos con pan. Pois a verdade é que é unha satisfacción esta 23 edición da Festa do Pan. Estamos vendo que cada ano pois hai máis persoas, hai máis turistas, hai máis visitantes. Hoxe, tal como vemos, pois temos unha carballeira de Ribadumia, que é unha preciosidade de carballeira, pois realmente pois moi completa, non? Polo tanto, este é froito do traballo de moitas persoas que están a traballar, colaboradores, empresas privadas, os panadeiros de aquí de Ribadumia, é un motivo de orgullo, non? Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidades. Sexan felices.